Entón, vamos a ver, as propostas que se fagan teñen que ser consecuentes con isto. Non se pode continuar consumindo tantos recursos materiais e enerxéticos como vimos consumindo hasta ahora a escala global. E, se admitimos que os demais seres humanos teñen os mesmos dereitos humanos que nós, entón temos que asumir que no primeiro mundo ten que haber unha disminución forte do consumo de bens materiais e enerxéticos. Unha disminución forte, para que outros que non consumen prácticamente nada, pois podan consumir o mínimo necesario. Entón, a desmaterialización da economía é unha necesidade ineludible a nivel global. É moito máis forte nos países desenvolvidos. E iso ou se fai dende a esquerda de maneira organizada, de maneira que non temos diante de nós a expectativa de miseria que va o desenvolvemento científico técnico produto desta sociedade, por sorte, nos pode permitir vivir ben, cubrindo as nosas necesidades reais, pero sin consumismos innecesarios. É necesario facer un plantexamento en beneficio da sociedade, de toda a sociedade humana. Non, e este plantexamento, desde logo, a este plantexamento non se chegará pola vía do capitalismo. Porque o capitalismo non é que sea éticamente nin malo nin bo, é que a ética, os valores éticos ou os valores morais son alleos, non teñen que ver co capitalismo. O capitalismo se rixe por outro tipo de leis, e a lei básica é o aumento continuo do beneficio. É nada máis, aumento continuo do beneficio, que conduce a un aumento continuo do capital e a loitas entre eles. É nada máis. Por lo tanto, o capitalismo non pode resolver estes problemas. Os problemas sociais. O capitalismo non está para resolver problemas sociais. Desde ese punto de vista, nós temos que denunciar que desde o punto de vista da sociedade humana, o capitalismo é un tremendo fracaso. E o temos que decir así. O capitalismo é calquer outro sistema que pretenda seguir a súa senda. E hai que decir, Guirao plantexaba antes unha cuestión moi interesante. Quen é o suxeto histórico? No análisis marxista, o suxeito histórico, o que creaba valor co seu traballo, era o traballador, o que producía a plusvalía. E entón, desde ese punto de vista, daí o corolario da socialización dos medios de produción, porque os traballadores son realmente os que producen o valor, a plusvalía. Pero todo este análisis tamén hai que decir que o análisis marxista está baseado nun optimismo histórico basado na perspectiva do progreso continuo da humanidade. Pois, ese optimismo, esa visión, que é discutible se había ou non había, se quen a tiña, se non a tiña, se son lecturas, bueno, en calquera caso, hoxe sabemos que esa visión de optimismo histórico de progreso continuo da humanidade era falso. E eso vemos na situación na que estamos na realidade. Por lo tanto, unha misión fundamental da esquerda é recoller o coñecemento científico e facer propostas para a humanidade, para que a humanidade teña saída. Unha saída na que todos podamos ver satisfeitas as nosas necesidades básicas, necesidades materiais básicas. E, dende logo, vai a quedar moita cancha, moito campo para a satisfacción de outro tipo de necesidades inmateriais. A relación social, o paseo, o disfrute dunha paisaxe, o disfrute dunha obra de teatro, da música, de cantidad de actividades humanas que se viñan facendo, que poden ser realizadas en pequenos grupos a nivel local, que poden crear moitísimos postos de traballo e que son absolutamente compatibles co medio ambiente, porque apenas teñen impacto físico sobre o medio ambiente e apenas requiren
recursos materiais e enerxía. É necesario, por outra parte, sobre os recursos materiais e enerxéticos, aumentar ao máximo o seu valor engadido en base ao coñecemento. E entón vou a rematar xa con algunhas propostas concretas. Partindo da ecuación de que non é posible a nivel mundial utilizar tantos recursos materiais e enerxéticos como viñamos utilizando, eso ten que ser reducido drásticamente. E, desde logo, a reducción ten que ser moito maior no primeiro mundo no que nos encontramos. Eso xa leva unha primeira conclusión. Reducción drástica da xornada de traballo. Do traballo